Mesmo. Fecundación é a unión dun espermatozoide e un óvulo. O resultado desa unión chamase cigoto e orixina un embrión que a cría en proceso de formación. O desenvolvemento do embrión. Ao principio o embrión é diminuto e apenas ten órganos formales. Os animais ovíparos, o embrión desenvolve-se dentro dun óvulo. Os animais vivíparos, o embrión desenvolve-se no interior do aparato reproductor da nai. Nacemento. O desenvolvemento se acabou. Ven o nacemento da cría. Se sae dun ovo chamase eclosión. Se sae da barriga da nai, parto. Fecundación externa. A femia deposita moitos óvulos na auga e o macho libera sobre eles os espermatozoides. A fecundación ten lugar no exterior. Fecundación interna. O macho deposita os espermatozoides dentro da femia, que garda os óvulos. A fecundación ten lugar no interior da femia. Nacemento ovíparo. O ovo ten os alimentos e o oxígeno. O período que pasa dentro do ovo chamase incubación. O embrión é o que pasa dentro da nai na que obtén oxígeno e alimentos. O período que pasa na nai chamase xestación. Metamorfose. Algunhas crías, como as das polvoretas ou as das ás, son diferentes dos adultos. Tras o seu nacemento sofren a metamorfose. Os transforman adultos. Crías. Algúns animais collan e alimentan as súas crías despois do seu nacemento.